O rei Xoán Carlos pode volver a España sempre que recupere a residencia fiscal neste país. Esa é a condición que lle pon Zarzuela un posible regreso do monarca despois de que o líder dos populares abrira o debate. María Cheda. Sí, é a primeira vez que a Casa Real se pronuncia sobre este asunto e faino despois da petición de Núñez Feijóo. Fontes de Zarzuela informan de que o rei Xoán Carlos pode volver a España sempre que tribute no noso país para salvagardar así a súa imaxe de posibles críticas e tamén a imaxe da propia Casa Real. Dende o goberno insisten, o rei emérito pode volver cando queiran, pero tachan a Núñez Feijóo de xerar unha polémica mentres os populares aplauden unha posible volta definitiva do monarca. Por certo, don Xoán Carlos estará en pouco máis de 15 días en Galicia, xa en Sanxenxo. A Casa Real insiste en que don Xoán Carlos pode regresar cando queira, pero este venres quiso puntualizar. Se quere volver, antes ten que recuperar a súa residencia fiscal en España e pagar impostos no noso país. Segundo a Zarzuela, só así se podería salvagardar a súa imaxe e reputación persoal e tamén a da propia Coroa como institución. El rey emérito está fuera de España porque él y la Casa Real quieren. Y por tanto, lo que no entiendo es que el señor Feijóo haya querido traer esa polémica a nuestro país, que yo creo que además pues, vuelve a poner a la corona en una situación complicada. O PP non só continúa co debate, senón que contraataca. Es obvio que cualquier residente en España pues, tendría que pagar impuestos en España, lógicamente. No como el hermano de Sánchez. Residía en un sitio, cobraba por un puesto a dedo y no tributaba. O Goberno insiste, o retorno le corresponde a él y a la Casa Real, y a mí lo que me sorprende es que el señor Feijóo salga de repente con esta cortina de humo. Desde luego sería muy triste ver a nuestro rey Juan Carlos morir, por ejemplo, fuera de España, ¿no? E ante o dilema o PNV tira de sorna. Pero si cada vez que hai unha regata viene, ¿no? E que xa son habituais as súas visitas a Sanxenxo dende que marchou vivir a Abu Dhabi en agosto de 2020. Máis cousas, falamos dese decreto ómnibus que recollía moitas medidas que onte tiraba baixo o Congreso dos Deputados. O Goberno finalmente pensa en volver leválo á Cámara Baixa, pero despezado. Meditaremos, reflexionaremos al interior del Gobierno a ver cómo se compone esa aritmética parlamentaria para intentar, como siempre, impulsar la mayor parte de las medidas que ahí se contemplaban, que todas, absolutamente todas, eran y son necesarias. Hoy sabemos que España tiene un gobierno agotado, bloqueado y derrotado. Lo vimos ayer claramente, un gobierno que no tiene mayoría social, un gobierno incapaz de presentar y sacar adelante unos presupuestos generales del Estado. Cesar, no me querían cesar, pues si se generaba revuelo en la región de Murcia o en el ámbito nacional, pero dimitir cuando no has hecho nada, pues yo creo que eso no es decente para una persona como yo, que tiene un apellido, un legado y que para mí el honor es indiscutible. O líder de Vox en Murcia négase a dimitir, non quere abandonar o cargo, segue como deputado, como portavoz do grupo parlamentario, a pesar de que na dirección do partido en Madrid lle reclaman a súa acta. No hay ningún asunto, ni interno, que no interese en estos momentos a nadie en Castilla y León, que me vaya a desviar de mi obligación de responder a las preocupaciones de los ciudadanos, y no voy a decirle nada más. Os prezos estabilízanse. A inflación mantívose sen cambios este mes de febreiro no 2,3%, que é a mesma taxa ca en xaneiro. Os prezos rompen así a tendencia de 3 meses seguidos baixando. O indicador avanzado do INE di que o mes pasado baixou de prezo a electricidade, pero subiron os combustibles e os alimentos. Bruxelas activa o acordo co Mercosur. Con el aspira a forrar 4.000 millóns de euros anuais. Beneficia sectores como a automoción e conta, iso sí, coa oposición drástica de agricultores e gandeiros. María Calvo.
Sí, e ademais a Comisión activa o acordo de forma provisional sen agardar o ditame do Tribunal de Xustiza da Unión Europea sobre as dúbidas legais expostas pola Eurocámara, pero é que o Consello xa autorizará en xaneiro esta decisión anticipada en canto un país do Mercosur ratificara o pacto. Onte, Arxentina e o Uruguai activaron o pacto, validárono e esta mesma mañá a presidenta da Comisión anunciou a súa posta en marcha de xeito provisional. Previsiblemente entrará en vigor o 1º de maio. A presidenta da Comisión, Ursula von der Leyen, defende a necesidade estratégica de dar este paso para un acordo que crea unha das maiores zonas de libre comercio do mundo, con máis de 700 millóns de consumidores. Alfonso Rueda avisa de que Galicia vai exixir que se cumpran as condicións dese acordo co Mercosur. Ana. Sí, desde a maior fábrica de pensos de vacún de toda España, aquí en Taboada, Alfonso Rueda di que a Xunta será firme na petición de que todos os produtos agrogandeiros que entran cumpran coas mesmas normas que os que se producen en Galicia e anuncia que esa será a petición que lles vai trasladar as máximas autoridades europeas nunha reunión que vai manter a semana que ven en Bruxelas. Ali tamén reclamará que se manteñan os fondos da Política Agraria Común a partir do ano 2028. E estaremos a semana que ven en Bruxelas para incidir no moito que Galicia se xoga. España tamén, pero Galicia especialmente, en que se manteñan as cláusulas de Mercosur e en que se manteña a Política Agraria Común e os fondos que se veñen adicando a ela durante estes últimos anos e que non haxa disminucións. Por lo tanto, seremos especialmente exixentes e isto permitirá aproveitar as oportunidades que tamén supón Mercosur. Preocupa a parte do sector primario, pero beneficia a outros, como o sector da automoción, que vai poder exportar coches europeos a países como o Brasil ou a Arxentina, mercados, polo tanto, potenciais moi potentes. Mónica. Si perdas que tamén provocaron unha caída do 25% en bolsa e que desde a dirección atribúen a cargas financeiras e a unha aposta excesiva pola electrificación que afastou a empresa das necesidades dos clientes. A medida tamén afecta aos accionistas, que non recibirán o reparto de dividendos. A pesar do mal peche do ano 2025, a dirección da planta de Vigo céntrase no obxectivo de devolver a factoría a unha senda de crecemento rendible. E pon o foco neste ano no que presentarán o plan estratégico co que aspiran a un novo comezo. Os sindicatos teñen previsto reunirse nos próximos días para valorar esta decisión que deixa aos traballadores da planta de Vigo sen paga de beneficios. O consumo dos fogares e as exportacións tiran da economía galega. Medrou un 2,6% ano pasado, a cifra confirmouse e mellora unha décima previsión que tiña a Xunta. O emprego tamén medrou case 18.000 novos traballadores. O que consolida un período de crecemento sostido de máis de 5 anos crecendo logo da pandemia, mellorando a previsión inicial e a nosa demanda externa, aínda que está afectada polo que está a pasar no comercio mundial, polos aranceis do señor Trump, etcétera, resiste. A oposición culpa a Xunta de caos normativo no sector eólico. O PP celebra que o Tribunal Constitucional permita finalmente que se vayan repotenciar os parques e os propietarios dos muiños advirten que necesitan tempo para poder desbloquear os investimentos. Foi o goberno socialista quen plantexou un recurso contra a repotenciación de parques que pretendía a Xunta. Unha vez levantada a suspensión, os socialistas galegos culpan do parón eólico a legislación galega. A legislación eólica da mão do Partido Popular aquí en Galicia leva 14 modificacións. Isto significa en materia legislativa que se están dando constantemente paus de cego. Tamén o BNG sinala o goberno dos populares e reivindica o modelo eólico que implantaron no goberno bipartito. O que está provocando é un caos e un modelo no que os nosos recursos poden beneficiar o lobby eléctrico, pero desde logo non benefician a Galiza.
A chapuza vendo o goberno de Sánchez, din os populares, porque fracasou no seu intento de frear a renovación dos parques eólicos galegos. Unha chapuza e un caos pois é o goberno de España que pois puso ese recurso ante o Tribunal Constitucional. Os que poñen os muiños de vento están dispostos a renovar os parques, pero con máis tempo. O sector eólico está a traballar por repotenciar esos parques. A cuestión é cando debemos ou cando temos que repotencialos. Para ter máis tempo para esa renovación dos parques, os empresarios manteñen un recurso na vía contencioso administrativa. Unha cousa máis sobre a enerxía. Alemaña volve a apostar pola nuclear. Vai construir a primeira central europea de fusión sobre unha antiga planta nuclear en Baviera. Escala o conflito entre Pakistán e Afganistán. As forzas armadas paquistanís bombardearon nas últimas horas obxectivos en Kabul. Os ataques deixan 200 mortos. O réxime afgán respondeu atacando bases preto de Islamabad. É a escalada máis grave entre estes dous países veciños dende o regreso dos talibáns ao poder no ano 2021. Cambiamos de tema. Xorde un novo escándalo na Policía Nacional coa difusión de grabacións dun comisario maltratando unha subordinada. A xuíza está investigando. Os audios desvelados polo diario El País revelan condutas de maltrato laboral continuo por parte do comisario Emilio de la Calle cara unha funcionaria baixo seu mando. ¿No lo sabías? Repíteme otra vez que no lo sabías. Repíteme que no lo sabías. Repíteme, jefe, no lo sabía. No, de casita se viene llorado, meado y cagado. ¿Vale? Y si no, a la guardería. Esto es la policía. Soy lerda, venga, es que soy lerdita. Y como soy lerdita para lo que quiero, pues ahora me ha caído muy bien haciendo de lerda. ¿Tú qué vas a haber hecho? Si has estado 3 días en seguridad ciudadana en sitios de mierda. Nalgúns fragmentos o acoso laboral deriva en ameazas físicas e mesmo no recoñecemento de agresións xa cometidas. Te dejo, o sea, como un trozo de carne. Te reviento. No me vuelvas a tocar más los cojones. ¿Qué hago? ¿Te pego? Te doy una hostia, así, a ver si con un ojo morado. Ya me ha dado antes una colleja. Estoy ahora muy nerviosa. Sí, te doy una colleja y te la volveré a dar. Escúchame. Ante a ansiedade expresada pola funcionaria, o comisario de la Calle explícalle a súa idea particular do que significa para él ser policía. De verdad que estoy muy nerviosa. Por Dios, de verdad. ¿Estás muy nerviosa? Muy bien. Lo siento. Estás muy nerviosa, te tranquilizas, respiras o haces yoga. Nosotros no estamos nerviosos. Sí, lo siento. Nosotros discutimos, nos liamos a hostias y luego nos tomamos unas cañas, porque somos policías. En marzo de 2025, o Ministerio de Interior recibiu a denuncia da axente. O comisario de la Calle, que levaba 4 anos destinado na India, foi destituído ao mes seguinte e suspendido de emprego e soldo. Desde o sindicato Jupol, o maioritario na Policía Nacional, aseguran que xa en 2020 denunciaran as súas condutas cando de la Calle estaba á fronte da Xefatura Superior de Cataluña. En Vigo, os grupos da oposición no Concello exixen que o Goberno municipal aclare por que non se precintou a atracción dos Saltamontes na que morreu un veciño da cidade no verán de 2024. A Policía Local tiña notificado que o aparello non contaba con autorización, pero o certo é que non se chegou a clausurar. A clave do caso pode estar nun documento que recibiu a Policía Local, o tema polo que declarou o xefe do corpo no xulgado. É o correo electrónico que enviou a Concellaría de Seguridade sobre as atraccións de Matamá. A oposición exixe que se faga público para saber por que o Saltamontes non foi precintado. O xefe da Policía Municipal en sede judicial declarou de maneira absolutamente rotunda que ese correo non contiña ningunha instrucción, ningunha orde de precintado de inmovilización desa atracción. O sea que logo non queda outra que volver a insistir en pedir o cese fulminante da Concelleira de Festas e Seguridade, porque non pode permanecer ningún minuto máis nese posto. Porque a atracción non recibira a autorización do Concello para funcionar, os propietarios non presentaran toda a documentación, logo rompeu un dos brazos e morreu un pasaxeiro. Mi cliente, como perjudicada, quiere una explicación, necesita saber por qué una atracción que no podría funcionar se permitió que se pusiera en marcha. Hoxe dentro do Goberno de Vigo non fixeron declaracións, pero temo lo que contestou a concelleira cando foi declarar. Contestado o dado las oportunas aclaraciones a lo preguntado por la jueza y la Fiscalía
y seguiremos pues colaborando en todo lo que ellos entiendan. De momento o caso segue aberto e as partes din que haberá que practicar máis dilixencias. Alfonso Basterra, agora que me teñen en pantalla, o asasino da súa filla Asunta, matouna en 2013, volve pedir o terceiro grao penitenciario. Basterra foi condenado a 18 anos de cadea canda Rosario Porto, a súa muller e nai da cativa. Ela cumpriu condena ata o ano 2020. Nese momento apareceu morta na súa cela en prisión, en Ávila. El segue na cadea. Dende 2018 pode pedir permisos penitenciarios, que implica o terceiro grao, pois que durante o día Alfonso Basterra pode desfrutar de liberdade, só tería que volver á prisión para dormir. Solicitou uno. En 2024 denegáronllo. Agora volve pedilo. Se antes non lle concederon o terceiro grao foi por distintos motivos. Non mostrou o arrepentimento, non tiña un comportamento exemplar e a súa saída, ademais, provocaría alarma social. Isto foi cando el estaba en Teixeiro. Agora Basterra está na prisión de Topas en Salamanca, polo que vai ser outro comité quen decide. O xuiz que instruíra o caso, José Antonio Vázquez Taín, apuntou que Basterra pideu permiso para participar nunha serie sobre o crime polo que vai cobrar, pero a produtora négao. A agresión dun home a outros dous na empresa de Miño onde traballaba agocha detrás un problema de violencia de xénero contra quen foi a súa parella e a quen era ata esta semana a propietaria da empresa. A orde de afastamento impídelle seguir traballando ali. Preséntase como vítima dunha trampa. Saltou a alarma e había un coche rojo que non sabía de quen era. Un coche que non conocía de nada. Dirígome ás instalacións da empresa e esas dúas persoas están esperando por min para pegarme. Apóiase nas imaxes das cámaras de seguridade da empresa na que traballa el como encargado e a súa exparella como xefa, a propietaria, e xustifica a lea por desavinzas laborais. Tempo atrás, é certo que lle dixen que eu quería coller o mando todo da empresa, que ela tiñese que apartar, e foi onde empezaron os líos. Está convulsionando. Pero hai outras imaxes máis duras, demasiado duras para ensinar da agresión cun obxeto contundente, segundo confirma a Garda Civil. La persona que ha sido agredida tiene un traumatismo grave en la cabeza sangrante y está convulsionando. Botouse primeiro contra Fran, puidolle custar a vida. Foi baixarse do coche, romper o cristal de atrás do meu coche, romper o cristal de diante do meu coche e baixarme o bate na cabeza. Teño 11 grapas na cabeza e case me mata. Co mesmo bate arremeteu contra o outro home que tamén acompañara a xefa. Querían apartar o coche que supostamente Sergio deixara trancado para impedir a saída dos camións. Non lle dixemos nada, nin tiñemos intención de facerlle nada. Detiveron in situ por un delito de lesións e tamén por violencia de xénero. Aí va a levar por diante, sí, aí va a levar por diante. Segundo contan, o acoso ven de lonxe. Hai audios que arrepían, pero ela nunca quixera denunciar. Fran quería mediar. Poden incluso entrar un pouco en razón, oye, non é normal que lle fajas o que lle fixeche na casa, nin o que lle estás facendo ahora mesmo trancándolle o coche aí. Nin sequera agora quere falar públicamente. Ten medo. O seu suposto agresor saiu do xulgado cunha orde de afastamento que lle impide seguir traballando na empresa, pero fan vida a demasiados poucos kilómetros. Imaxes exclusivas dos mergulladores da Garda Civil inspeccionando o Nueva Santa Irene, o buque afundido hai 2 semanas no Grove que supostamente lle facía de apoio a un narcosubmarino. Foi a pique polo temporal, os 3 tripulantes puxéranse a salvo nunha batea e a sorpresa saltaba ao ver que o barco levaba 12.000 litros de gasóleo. Precisamente un dos tripulantes dese barco podería estar detrás dunha vaga de furtos en Rianxo. Iso é o que pensan os veciños. A policía difundiu a imaxe do sospeitoso para que os comerciantes estean previdos. Nos últimos días producíronse en Rianxo varios furtos en supermercados e outro tipo de establecementos. Nun deles, as cámaras de seguridade lograron captar a imaxe dunha persoa que actúa a cara descoberta e que realizou un pequeno furto no negocio. Trátase dun varón de 43 anos de idade e que conta con antecedentes por delitos similares. Sí, é unha persona conocida, nalgúns dos casos foi identificada mediante as cámaras de seguridade dos establecementos comerciales, noutros incluso, despois de sernos alertados, pudo ser interceptado fora xa do establecemento, unha vez que saleu do establecemento. Así que a Policía Local de Rianxo está a difundir nas súas redes sociais esta imaxe co rostro pixelado para previr os comerciantes en caso de que detecten a súa presenza.
O que intentamos con a difusión desa fotografía, que, bueno, aínda que está pixelada, sí que pode aportar información aos comerciantes e máis á veciñanza, porque esta persona, na maioría dos furtos, por non dicir en todos, levaba unha vestimenta casi igual que a que figura na fotografía que aportamos nas publicacións das redes sociais. A Policía Local está realizando actuacións preventivas e incrementando a presenza policial na rúa. A máis dase a circunstancia que algúns veciños sinalan este home como un dos tripulantes da embarcación que esta semana se afundiu en augas do Grove, aínda que a policía non confirma este extremo. E os veciños dunha rúa de Santiago logran pechar por orde xudicial un piso onde se exercía a prostitución. Demandaran hai 3 anos o entender que a actividade nese piso puña en risco a súa seguridade e o xulgado clausurouno de forma cautelar. Finalmente o dono aceptou pechalo definitivamente e pagar os 9.000 euros que gastaron os veciños por levar adiante esa demanda. Pero este tipo de situacións, que son equiparables tamén aos narcopisos, o que provocan é a cantidade de xente estrana que anda subindo e baixando do edificio, os custes tamén e as molestias, e sobre todo a inseguridade que provoca. O que fixo que, a cabo de ano e pico, casi 2 anos de convivir con esta situación, tomaran esta medida. Unha lea de tráfico acaba a golpes na Coruña. Os 2 condutores implicados baixaron dos vehículos aproveitando un semáforo en vermello e leáronse a puñazos. La verdad es que el vídeo es bastante llamativo, porque se ve como un conductor se baja del coche en pleno paseo marítimo para ir hacia el otro, le pega. Este é o vídeo do que se fala hoxe na cidade da Coruña, unha lea entre 2 condutores aproveitando o semáforo en vermello, o pique supostamente viña de atrás. No sé qué es lo que pasó antes, pero está claro que la gente está muy estresada. En muchos ámbitos lo pagan y uno de ellos yo creo que es el coche, que lo utilizan un poco como para desfogarse de alguna manera. Estrés, impaciencia ou mesmo falta de empatía poden ser factores que motiven a agresividade ao volante. Tenemos prisa para ir a todos los sitios y enseguida nos enfadamos con si nos hacen alguna cosa o creemos que nos la hacen. En vez de pensar, igual va con prisa o no ha visto que venía o tal, como que es muy fácil dar al claxon, pitar. Pois hai que poñerse no lugar do outro, non sabes o que pasa no outro coche, non sabes se vai con un neno pequeno e vai agobiado. Estamos polarizados, estamos enfrentados y la agresividad está saliendo al exterior, pero con una frecuencia que no estaba en la vida normal de antes. Foron outros condutores e os transeúntes que mediaron a lea que se disolveu en cuestión de segundos, polo que non houbo que lamentar danos maiores, pero deixa moito en que pensar. Como sociedad nos deja en muy mal lugar si permitimos que ese tipo de cosas pasen. La verdad que hasta ese punto no se puede llegar. Madre mía. Son as imaxes dun incendio esta madrugada en Marín. Arderon varios coches. Todo apunta, Nuria, a que foi provocado. Sí, Marta, os veciños deste barrio de San Pedro de Marín teñeno claro que o lume foi intencionado e é que hai poucos meses vivían unha situación semellante. Tamén de madrugada ardía outro vehículo e tempo despois ardían tamén uns colectores do lixo. No caso desta noite, o lume iniciouse na parte traseira deste vehículo que ven aparcado aquí, un Audi. As lapas propagáronse moi axiña para estoutro coche que estaba aparcado moi cerca. Pese a rápida intervención dos bombeiros, os coches quedaron, como poden ver, completamente calcinados. Hai, ademais, danos a outros 3 vehículos, entre eles a este Peugeot que estaba aparcado moi cerca, te tamén danos na parte traseira do vehículo. Os veciños piden que avancen as investigacións, que se poida concretar se foi intencionado ou non, porque temen que a situación poida volver a repetirse e o que é peor, que poida haber danos persoais. E xa van varias denuncias de condutores que recibiron pedradas cando circulaban pola estrada que vai de Ribadavia ao Carballiño. Cren que alguén as lanza dende unha ponte. De momento non houbo feridos, pero sí estragos importantes. Foi contra a media tarde cando esta condutora se dirixía de volta á súa casa pola estrada OU 504.
E ao pasar por o lugar onde se produciu todo, pois vin que había moitos lastros, non, como adoquíns polo carril. Entón intentei esquivalos, evitalos, decelerando, e cando pensei que xa os pasara, escoitei algún golpe que me daba nos baixos do coche tamén. Cando pensei que xa librara, pois sentí un estrondo enorme e era, claro, a pedrada no cristal. As pedras que ocupaban prácticamente todo o carril guindáronas dende esta ponte situada por riba da estrada que comunica Ribadavia co Carballiño. Conta que foi un milagre que non pasara dun susto. O parar, outros condutores advertirona de que non era a primeira afectada nos últimos días, algo que saben ben nos talleres da vila. Din que os danos nos vehículos son cuantiosos. Danos importantes porque, afectados sobre todo no parabrisas, en algún caso diante do condutor e outros na zona do acompañante. Pero, son pedras grandes que poden ocasionar en calquer momento unha desgracia. Hai algún que por abaixo estuvo dañado, ten varios daños, outros na carrocería, nas portas, capós e aletas. As denuncias comezaron hai alrededor de 2 semanas, con todo resulta difícil polo de agora dar cos responsables destes feitos pola falta de testemuñas ou cámaras na zona. Está claro que é un tema que é peligroso, que pode ocasionar un accidente grave. Os condutores veñen circulando, claro, ao existir o impacto, pois asustan, claro, algún pode ver, pero se non se colle a nadie, se non hai ningún testigo, pois é moi complicado. Aseguran que non é a primeira vez que pasa algo similar. Hai 2 anos, nunha zona próxima, outros coches recibiron tamén o impacto de pedras dende unha pasarela sobre a estrada. Contan desta vez dar cos culpables canto antes. Os que toman terra no aeroporto de Alvedro teñeno dende hoxe máis doado para conseguir taxi. 35 vehículos do concello coruñés súmanse aos 34 de Culleredo que ata agora prestaban o servizo en exclusiva. Subir a un taxi no aeroporto de Alvedro coincidindo coa chegada dun voo é unha misión complicada. Cando hai tanta demanda, pois ao final o viaxeiro, cando ven o que quere, se lle levou pouco o avión, colle rapidamente un taxi pois para ir a traballar, para ir ao seu domicilio. Na parada só podían operar ata de agora as licenzas de Culleredo, escasas para dar servizo ao aeroporto. Recogía un servicio, un taxi de La Coruña, al llegar a la esquina corríamos el riesgo de que nos sancionaran. A Xunta de Galicia e os concellos de Culleredo e da Coruña dan un paso adiante para mellorar os servizos que utilizan cada ano máis dun millón de pasaxeiros nesta terminal. 35 licencias as que van a operar en primeira liña, 30 de Culleredo e 5 da Coruña, pero despois vai haber unha bolsa de taxistas da Coruña, de 30 taxistas mínimo, para reforzar o que é o servizo do aeroporto. Sobre todo o principal, darlle un bo servizo aos cidadáns que non entenden de límites administrativos. O acordo ven ademais dar unha solución a anos de enfrontamentos entre os profesionais do taxi dos 2 concellos. Que puidesen operar os taxis da Coruña con seguridade, con legalidade e non verse amenazados cunha posible sanción por non saber se podían ou non recoller os pasaxeiros. Os taxistas piden avanzar agora nun servizo metropolitano que permita mellorar o servizo que se lles dá aos viaxeiros. E queremos que vexan este modelo único, un Tesla Cybertruck que se expón na Coruña por primeira vez en España. É un vehículo, xa o notan, de estética rompedora futurista, un modelo innovador tipo furgoneta que acapara todas as miradas. De feito, vais exhibir ata mañá sábado, despois marcha para outros puntos tamén de Galicia para que sexa observado porque chama moitísimo a atención. É polémico tamén, con el chega a polémica e ollo, se o queren mercar, de momento non está homologado no mercado europeo. A de hoxe foi unha mañá accidentada no tráfico ferroviario na contorna da Coruña. Demetrio.
Sí, o primeiro dos incidentes producíase esta noite pasada ao redor das 12 menos cuarto, cando un convoi de media distancia, un conato de incendio. Afortunadamente o convoi estaba estacionado sen viaxeiros e pudo ser aplacado por os propios traballadores desta estación de tren da Coruña, pero sí afectou os primeiros trens desta mesma mañá. De feito, a van que tiña que sair Coruña a Ourense obrigou a que os viaxeiros tiveran que facer o recorrido noutro tren, neste caso nun ave. Os que viñan de Ourense a Coruña tiveron que ser primeiros que saían da cidade de Ourense, puderon facer o traxeto por estrada, mentres que os que viñan dende Santiago puderon ser trasladados en tren. Ese foi un dos incidentes. O outro producíase na liña entre Betanzos e Oza-Cesuras. Unha avería nun tren provocou que estivera cortada a liña como Monforte de Lemos durante varias horas. Ao redor das 10 da mañá xa sería subsanada esa avería. Consultan vostedes as redes sociais durante a súa xornada laboral? Se o fan, saiban que pode ser un motivo de despido. O Tribunal Superior de Xustiza de Canarias acaba de ratificar o despido dunha traballadora indefinida por dedicar unha hora diaria a WhatsApp e Instagram durante o seu horario laboral. Vivimos pegados a un móvil e cada vez dedicamos máis horas ás redes sociais. Todo o día. Durante o traballo? No, durante o traballo non, durante o traballo o móvil está quieto, non se toca. Pero despois de salir, bueno, o primeiro que fago, o móvil, o WhatsApp, o Instagram, todo. Unha situación que muda dependendo do traballo. Porque os papis de futuros alumnos pues pídenme información, entonces claro, cada 2x3 hai que estarlas mirando, actualizándose. Evidentemente, WhatsApp, si no traballo úsalo, tens que utilizalo. Outra cousa é Instagram, Facebook, Twitter, eso non. Y tenemos móviles prohibidos, no podemos llevar, o sea, están en la taquilla o en descanso los 15-20 minutos. Empresas onde o uso do móvil persoal está restringido, é o que lle acontecía a unha traballadora da limpeza en Canarias cun contrato indefinido a tempo parcial que foi despedida tras comprobar que usaba as redes sociais máis dunha hora ao día durante a súa xornada laboral. O feito clave é que aparecese fixado no contrato a imposibilidade de empregar os dispositivos telefónicos. A empresa acreditou que o persuízo era palmario, de feito que acredita que no período de varios meses hai ata 21 horas de emprego. Se estás a traballar, non podes estar a todo. Sí. Procuro utilizalas o mínimo posible, pero sí que te está... Distraccións que afectan o traballo e que poden ser causa de despido, aínda que a sentenza tamén alega impuntualidade e pausas excesivas. En Oleiros, como en boa parte de Galicia, os temporais provocaron importantes desprendementos, en concreto algúns preto do Castelo de Santa Cruz, Reyes. Sí, as intensas chuvias e a forte ondada dos últimos días destruíron parte do muro de contención que construíra o Concello hai 39 anos e provocaron tamén un importante desprendemento de terra que afectou unha superficie duns 500 metros cadrados. Agora, para garantir a seguridade de xeito provisional, procedeuse a valar con estas barreiras de protección esta zona porque aquí segue habendo risco de derrubamento. E desmantelouse un grupo internacional de narcotraficantes de haxís que movía grandes cantidades desta droga entre Marrocos, Cataluña e Milán. Hai 17 detidos en España e Italia grazas á colaboración entre a Policía Catalá e a Fiscalía Antimafia italiana. A fuga de benceno dunha refinería mantén activadas todas as medidas de prevención en Vizcaya. Aconsellan que os veciños pechen portas e fiestras e que os máis vulnerables limiten a actividade no exterior. A concentración desta substancia tóxica no ambiente baixou, pero temen que o aumento da temperatura durante o día poida facelo subir de novo. Los parámetros se han reducido considerablemente con respecto a los que tuvimos ayer. Estamos teniendo ya unos parámetros mucho más bajos. Es verdad que por la noche han sido muy buenos porque han estado por debajo de 10, pero hay fluctuaciones. Os bombeiros levan horas tentando extinguir un incendio nunha nave industrial en Alacante. Está sendo difícil, sobre todo pola cantidade de material almacenado. Hai nada menos que 7 dotacións e contan con seguir traballando todo o día. Un paciente no Hospital Público de Lugo segue vivindo no centro a pesar de que lle deron a alta hai 3 semanas. Négase a marchar, así que o Sergas trasladou o caso ao xulgado. A pesar de que recibiu a alta clínica hai 3 semanas, un paciente do ULA permanece nun cuarto do hospital.
Mentre se nega a aceptar a alta administrativa e as distintas opcións que lle ofrecen os traballadores sociais, no centro hospitalario seguenlle dando as comidas e a medicación, aínda que xa non recibe visitas médicas. Entonces nos atopamos unha situación dun paciente que xa non ten motivo clínico polo que permanecer ingresado e que se nega a abandonar o centro hospitalario. Está ocupando unha cama, pois, lógicamente, necesaria para pacientes que teñen procesos agudos e que requiren hospitalización. Ante a negativa do paciente a abandonar o cuarto do hospital e a aceptar as alternativas que lle ofrecen, dende o Sergas puxos este caso, que cualifican de excepcional, en coñecemento da Xustiza. Agora serán as autoridades judiciais as que determinen as medidas oportunas. Podría lanzalo, incluso cunha medida cautelar, se fora necesario, pola urgencia ou pola incluso a necesidade de dispoñer desa habitación que podría causar un perjuicio grave para a salud pública e evaluar efectivamente se excede do dereito tamén constitucional de saúde que todos temos. Mentres o xulgado non tome unha decisión, algo que aínda pode levar un tempo, o paciente seguirá dispoñendo dun cuarto no hospital lucense. Saltan as alarmas en Cataluña que notifica un caso de gripe porcina nunha persoa. É un home de 83 anos de Lleida. Non tivo contacto con animais nin granxas que expliquen esa infección. Así que os expertos creen que puido transmitirllo outra persoa. As autoridades activaron todas as alarmas por se houvese unha mutación do virus. Iso sí, dende a Generalitat non teñen constancia de máis casos. Consideran que o risco para a poboación é baixo. Para Galicia é un orgullo ter un investigador que está na primeira liña mundial no ámbito da biotecnoloxía. Forma parte da idea da Galicia calidade que queremos construir para o futuro. A ciencia acaba de subir un chanzo para comprender a orixe do cancro e ese salto deuse da man dun equipo galego do CIMUS de Santiago. Unha das dúas revistas científicas máis prestixiosas internacionalmente acaba de facer públicos os resultados da investigación. Un compañero outro día decíame: isto que conseguiste é como se o Celta gañase a Champions League. Conseguir isto destas quinitas de Europa, non? Que ao final estás competindo con centros moitísimo máis potentes que teñen moito máis financiamento. José Tubío e Sonia Zumalave encabezan o equipo de 7 persoas que desde Santiago acaban de poñer luz sobre a inestabilidade cromosómica que fai evolucionar os tumores e teñen ademais a virtude de axudarnos a entender como se traslocan esas pezas móviles de material xenético. Teñen a capacidade non só de insertarse e producir un cambio local, senón tamén de translocar pedazos de cromosomas enteiros. Frankenstein, digamos, teñen máis potencial oncoxénico. Para que ocorran esas translocacións recíprocas que vos explicaba antes Sonia, é necesario que haxa dous saltos independentes, pero que ocorren sincrónicamente. O feito de que eses saltos sean sincrónicos é que realmente o que lle volou a cabeza a editora da revista Science. Entre centos de tumores escolleron os que tiñan máis actividade destes elementos. Estes 100 saltaríns. Estudaron eses saltos que non están presentes nos tecidos sans grazas ao avance na tecnoloxía da secuenciación e o Centro de Supercomputación de Galicia. É algo un hito para a ciencia en Galicia. Cumprimos 10 anos e isto é o maior regalo que podemos ter. A datación molecular permitiulles ver que estas pezas empezan a saltar entre 6 e 10 anos antes da aparición do tumor. Unha alegría, non cabe duda que dar un premio desta entidade importante para unha administración pequena como Silleda. Non é o primeiro nin en volumen de cartos, por dos millóns é o premio máis grande individual. Home, eu firmaría porque fora de Silleda. Sempre mellor que queden os cartos aquí que non vayan para fora. Home, hoxe claro que sí, é un día de moita alegría nesa administración de Silleda. Repartiu algo máis de 2 millóns de euros no sorteo da Bonoloto. Non saben, como acabamos de escoitar, quen foi o afortunado que se levou un boleto semanal, pero confía en que eses cartos queden na vila. O sorteo da Bonoloto deste xoves deixaba tamén un premio de 38.000 euros en Vedra. Isto que ven son os restos da recente erupción dun volcán de lodo. A diferenza da maioría non expulsa magma, senón unha mestura de gases, auga e sedimentos acumulados a presión nas profundidades. Este que vemos está en Antioquía, en Colombia. E no tempo xa están comprobando que as últimas frontes xa se semellan un pouco máis ás de primavera
cas de inverno. É certo que choveu durante a mañá, pero tamén é certo que serán esporádicas as chuvieiras nas próximas horas, con momentos con tímidos claros. É certo que a sensación pode ser de certa friaxe, xa que ademais dos ventos do noroeste clásicos posfrontais tenden a descender un pouco as temperaturas, sobre todo no interior de Galicia. Fin de semana tócanos o derradeiro día do inverno meteorolóxico e o primeiro da primavera meteorolóxica, e será anticiclónica. Para a semana xa será outro conto. Contámoslo como sempre despois dos deportes. Esta cabra, Milagros, pariu 5 cabritos nunha aldea de Asturias. O seu dono conta orgulloso que o normal é que nazan 1 ou 2. 3 xa é raro, 4 excepcional e 5 sei que é imposible, xa ven. E non se fala doutra cousa nas últimas semanas, dos therians. A palabra inglesa ven da combinación grega therion, besta, e antropos, humano. Din ser persoas que se identifican con animais tanto que andan ou se moven pois como a eles. Polo momento abundan os raposos, os lobos e outros cánidos. Non se coñece ningún que se atrevese polo momento a ser algún tipo de ave. Therian, sí, pero o corpiño polo que vale. Aproveiten esta fin de semana sen chuvia, non fagan de Therian foca sobre o sofá. Just like